Un home de 47 anos morreu a primeira hora no incendio da súa casa no concello pontevedrés das Neves, na parroquia de Taboexa. O home estaba só na vivenda. O velo fume, familiares da vítima que viven ao carón acudiron para tratar de auxilialo, pero nada puideron facer por lle salvar a vida. O home estaba xa falecido cando chegaron os bombeiros. Posiblemente pois, algún aparello eléctrico ou algo que un corto ou calquer historia. E plantou, claro, máis un salón o típico, temos sofás e tal, e nada, coa facilidade, pois, o resultado xa sabemos o que foi, non se puido facer nada. Estas son imaxes da Coruña. O que ven era un colector do lixo ata que quedou completamente calcinado esta noite. Foi unha madrugada de traballo intenso para os bombeiros da cidade herculina que acudiron aos incendios de 6 contedores e 2 baños de obra en diferentes rúas. Boas tardes, martes 24 de marzo, benvidos ao Galicia Noticias. Na Audiencia Provincial da Coruña xulgan un home acusado de intentar asasinar a súa propia nai. Os feitos tiveron lugar en abril de 2023 no concello de Carnota. O agora procesado foi ao domicilio da nai e agrediuna brutalmente cunha pá, presuntamente para acabar coa súa vida. A Fiscalía pide para el 12 anos de prisión. En Pontevedra hoxe celébrase a segunda sesión do xuízo polo crime de Salceda. Esta mañá declararon 2 axentes da Garda Civil e varios peritos xudiciais. Pola tarde farán os axentes que participaron na investigación do crime. O acusado de matar a Sufián Braja a coiteladas durante unha noite de troula podería declarar esta tarde ou mañá. Enfróntase unha pena de ata 25 anos de cárcere. En Lugo, a Policía Nacional detivo un home acusado de numerosos roubos en comercios e supermercados. En moitos dos asaltos empregaba o coñecido como método da semente. Consiste en vixiar as vítimas na zona de caixas do súper, memorizar o PIN da tarxeta bancaria e despois roubarlla na zona de aparcamento, normalmente coa axuda dun cómplice. Persoas de mediana idade ou persoas maiores. Entonces os delincuentes fíxanse tamén en un pouquiño se son moi agradables ca caixeira, etc. Se ademais comproban que deixan as súas pertenzas na parte dianteira do vehículo van á parte traseira, xa elixirían esa vítima para actuar. Os residentes dun edificio de Noia están moi preocupados porque din que nunha das vivendas se vende droga polo miúdo. A situación non é nova, pero, segundo eles, agravouse nos últimos tempos. Aseguran que hai unha maior trafega de toxicómanos, pelexas e enfrontamentos cos veciños. Encontramos xente dentro do pasillo, méxenos dentro, méxenos fora, están aquí esperando por fora, e aquí está ao lado izquierdo un parque e temos unha guardería, e encontramos que, claro, van pasar a abrir a porta e che están empuxando porque hai un vendedor, o tipo sale para fora, para dentro, a administrar a droga. Iba a cerrar a porta, pero outro meteu unha man por abaixo a porta e abreuna. Eu xa tuve que salir, que facía eu? En ese momento, dame un empujón, tírame. Estas imaxes tomámolas esta mañá en Vigo. Un camión de mercadorías que ia descargar a unha empresa da zona portuaria de Teis acabou no mar. O camión que transportaba chapa foi estacionado polo seu condutor nunha pendente mentres avisaba da súa chegada na empresa onde ia realizar a descarga. De súpeto, o vehículo comezou a desprazarse ata acabar na auga. Durante o descenso, o camión impactou contra varios coches que estaban estacionados na zona, causándolles danos a algúns deles. Un fallo no sistema de freos puido ser a causa deste sinistro que, por sorte, ocurriu nunha zona de pouca profundidade. Hoxe celebra a segunda xornada do xuízo polo crime do mozo Sufián Braja, o coñecido como crime de Salceda. Imos xa en directo ata Pontevedra. Andrea, como transcurriu hoxe a xornada de mañá?
Pois para esta xornada está previsto que declaren un total de 17 axentes da Garda Civil, 5 peritos e tamén o propio acusado, que podería declarar tanto hoxe como a mañá. Tanto a Fiscalía como a acusación particular piden para él unha condena de 25 anos de cadea por asasinato con alevosía e tamén indemnizacións de máis de 300.000 euros para os familiares do falecido. En canto ás probas que os sinalan, o fiscal destaca a súa residencia en Vigo, que o seu teléfono móvil o localizaba no lugar dos feitos esa mesma noite e tamén restos do seu ADN nunha mostra de sangue. Este xuizo chega 7 anos despois do acontecido, xa que o acusado fuxira ao Reino Unido. Ali foi detido e extraditado a España no ano 2024 e agora está previsto que mañá, mércores, o xurado popular comece xa a deliberar. A defensa do principal acusado polo crime de Salceda insistiu nesta segunda xornada do xuízo en sementar dúbidas no xurado popular sobre a solidez das probas en que se base a acusación. Parte das testemunhas recoñeceron o home de orixe albanesa sentado no banco dos acusados como o responsable da morte de Sufim Ram. Segundo a acusación particular, o sucedido a fatídica noite do 9 de xuño do 2019 non foi unha simple pelexa. O acusado bateu coa vítima e esta derramoulle a copa por riba. Sufián mesmo lle ofreceu pagarlle unha, pero o home empurrouno e levouno fora, onde supostamente lle deu 3 coiteladas en órganos vitais. Para nosotros no es una simple pelea, un simple encontronazo, es una cacería, es una búsqueda de una víctima que llevaba un arma blanca, que salió a buscar, que encontró a la víctima, lo acorraló y le atravesó el corazón. A xornada de hoxe céntrase nas declaracións dos axentes da Garda Civil e peritos xudiciais que participaron na investigación do crime. Todos eles achegarán probas importantes para a Fiscalía, como imaxes de teléfonos ou cámaras de seguridade ou o ADN do sangue do suposto culpable atopado na escena do crime. Hay pruebas que se van a ver hoy y que sí, que son ADN, telefonía móvil que lo ubica en el lugar de los hechos una hora después con conexiones de datos. Hay pruebas que lo ubican y lo identifican a él como el autor de los hechos. Tamén testifican os axentes que participaron no complexo proceso que levou á detención de Florian Rama no Reino Unido en 2024, 5 anos despois da morte de Sufián e logo de buscalo por máis de 5 países. O acusado será o último en declarar e mañá está previsto que comecen as deliberacións do xurado popular que decidirá se o condenan a 25 anos de cadea. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a condena de 13 anos de prisión pro autor do crime de Coia, en Vigo. Considérano culpable de asasinato e detenza ilícita de armas coas atenuantes de alteración psíquica, medo e confesión. O alto tribunal avala así íntegramente a condena que lle impuxera a Audiencia Pontevedresa por matar de 2 disparos un home o que coñecía dende había anos. Medra a preocupación entre os residentes nun edificio de Noia pola existencia dun narcopiso no seu inmoble. Denuncian que o inquilino dunha das vivendas leva anos vendendo droga polo miúdo, pero que últimamente a trafega de toxicómanos aumentou e a vez as pelexas, os enfrontamentos cos veciños e a inseguridade na contorna. Estas son algunhas das escenas coas que conviven a diario os veciños deste edificio situado na rúa Pintor, Arximiro Xuárez, de Noia. Denuncian que o inquilino do primeiro andar dedicase a vender droga polo miúdo e a presenza de toxicómanos é constante no inmoble e na contorna, onde ademais hai unha gardería e un parque infantil. Temos aquí un veciño que vende droga, claro. Entonces, que pasa? Encontrámonos xente dentro do pasillo, mexenos dentro, mexenos fora, están aquí esperando por fora, e aquí está ao lado izquierdo un parque e temos unha guardería, encontramos que, claro, vas a abrir a porta e che están empuxando porque hai vendedores, o tipo sale para fora, para dentro, a administrar a droga. Que abajo están timbrando continuamente. E a gente, claro, a las 2 da mañá que te llamen, os nenos berran, depois sentanse aí na entrada. Nos casi temos que pedir, por favor, que nos deixen pasar.
Os residentes din sentirse atemorizados porque ás veces as persoas que acoden a mercar a droga teñen actitudes violentas ou protagonizan pelexas entre eles. Outro día salí eu de dentro, eu vino que estaba aí un sentado, e collín eu, salín, e iba a cerrar a porta, pero outro meteu unha man por abaixo a porta e abreuna. Eu xa tuve que salir, que facía eu? En ese momento, dame un empujón, tírame. Tes 3 ou 4 personas aquí, porque son tipos, son fuertes. Eu algunha vez teño que pasar polo medio deles e dá malo de medo. Peleas o outro día, eran as 2:30, sentín que había ruido, levantei a ventana, andaban a golpes aquí na calle uns aos outros. Esta mesma mañá, durante a grabación, achegouse algún amigo do inquilino do narcopiso que negaba tal actividade e que aseguraba que mercaba droga pero noutro lugar. Os veciños piden que as autoridades tomen medidas antes de que suceda algo grave. Hombre, vamos a estar así sempre. Autoridades é quen sea, o concello, o xuez, o que sea. Ou o dono de piso, porque é un piso de alquiler. O dueño de piso que pode meter mano. Unha veciña presentou hoxe a enésima denuncia na Garda Civil. E o pai chamou a outro irmán que vivía ali cerca, nunha parroquia ali tamén das Neves, e que se acercou hasta o lugar. E foron quen o sacaron para o exterior, conseguiron entrar a vivenda, sacaron para o exterior e estaba ali fora. Os organizadores da Festa do Millo Corvo en Bueu alertan dun uso fraudulento do seu nome para fins publicitarios. Parece ser que unha empresa está a contactar con establecementos do municipio para ofrecer colaboracións relacionadas coa festa, algo que, segundo din, nada ten que ver con eles. Lembran que a festa está organizada pola Asociación Cultural Meiro en colaboración co Concello de Bueu e explican que non hai ningunha colaboración publicitaria en curso. Por iso pídenlles aos negocios da localidade que extremen as precaucións ante posibles estafas. En Lugo, a Policía Nacional detivo o presunto autor de varios furtos realizados mediante o método da sementeira. Actuaba con outra persoa e aproveitaba o momento no que as vítimas pagaban nos supermercados para descubrir o PIN da súa tarxeta. Despois, ambos os dous achegábanse a eles no aparcadoiro e roubábanlle a tarxeta do banco. É por iso que recibe ese nome, método da sementeira, porque os ladróns sementan unha distracción para poder rouballe a tarxeta. Aproveitan sempre o momento no que os clientes desprázanse ata o maleteiro para coller o bolso que, por exemplo, deixaron no asento dianteiro do coche. Despois, utilizan o copín que o descubriron ao achegarse no momento do pago e acuden sempre a un perfil determinado de persoas. Persoas de mediana idade ou persoas maiores. Entonces, os delincuentes fíxanse tamén en un pouquiño se son moi agradables ca caixeira, etc. Se, ademais, comproban que deixan as súas pertenzas na parte dianteira do vehículo van á parte traseira, xa elixirían esa vítima para actuar. A detención foi un gran logro para a Policía Nacional de Lugo, xa que os autores deste tipo de delitos adoitan marchar cedo do municipio. Utilizan a tarxeta copín rapidamente para sacar os cartos e abandonan a localidade, polo que suelen actuar de maneira itinerante. Na rúa, a xente é moi consciente deste tipo de perigos. Son moitos os que pagan xa co teléfono, onde é precisa unha verificación no propio móvil, ou toman precancións para que ninguén descubra o PIN e, sobre todo, que ninguén leve a tarxeta. Procuro tapar o cando vas pagar para que non se me vexa. Levo sempre comigo, no bolsillo, na carteira. Aquí no bolsillo da camisa, na carteira, levo sempre comigo. Se o ladrón leva a tarxeta ou detectamos movementos non recoñecidos na conta, é importante acudir á comisaría e informar á policía. No caso do método da sementeira non é doado recuperar o carto, pero se somos víctimas de outro delito, como os informáticos, si é posible recuperalos. A nos xa nos hackearon 2 veces as tarxetas de crédito. Tivemos, os bancos normalmente non poñen problema, porque ademais eran casos moi patentes. O presunto autor destes furtos está a ser tamén investigado por varios roubos con forza e pasou xa a disposición xudicial. Na Coruña esta mañá xulgaron un home acusado de intentar asasinar a súa nai, golpeándoa cunha pá no seu domicilio de Carnota en abril do ano 2023. Enfróntase
A 12 anos de cadea, Reyes. Sí, 12 anos de cadea é a pena que solicitan ambas as dúas acusacións. Na sala, o acusado contou que ao ver que chegaba a nai á casa de Carnota asustouse, que colleu unha pá, dixo que non sabía por que a agredira e que o fixera precisamente con esa pá porque era o que tiña nese momento nas mans. Pola súa banda, a nai detallou que ao entrar na vivenda estaba todo ás escuras e que de súpeto comezou a recibir golpes na cabeza e dixo tamén que ata que conseguiu chegar á porta, que era onde había algo de luz, non viu a cara do seu fillo. A acusación particular preguntoulle que por que cría que o seu fillo a agredira. Ela dixo que pensa que é porque desde hai xa unha morea de anos a convivencia entre ambos os dous xa non é boa. La golpeó con ese instrumento? Sí. La golpeó repetidas veces? La golpeé 3 veces. 3 veces? Sí. ¿Por qué golpea? ¿Cuál es la razón de que usted golpea a su madre? ¿A qué respondió eso? Pues no lo sé. ¿Por qué la golpeó con ese objeto y no con las manos desnudas? Fue el susto, fue lo que tenía en mano y pues no sé. Deste xeito recoñecía o acusado a agresión á súa nai en abril de 2023, unha agresión que, segundo declarou a vítima, acolleu por sorpresa. Entrei para dentro, pero estaba todo a oscuros, eu non vi, e de repente, pois eu digo a verdade, non sabía ni siquiera que estaba recibindo golpes. A miña sensación aquel día foi, dábame como calado tras outro, hasta que houve un momento que eu consegui acercarme un pouco á salida, que era a porta, porque hai unha entradinha que sí que se vio un pouco, que era a porta aberta, pois te metes na casa, ten outra porta. E aí xa te vin unha cara. Contou tamén que este episodio non se prolongou durante moito tempo. Seu tío, ao ver a porta da casa de Carnota medio aberta, achegouse. Y en ese mismo momento el hijo empujaba a la madre contra la pared y cerró la puerta. Se cerró desde dentro, pero dejaron la llave fuera. Abrí con la llave, fui, lo separé, lo mandé sentar allí en un sofá que había desde niño, y a mi sobrina le dejé el pañuelo para que se secara de la sangre, luego le di, no llegaba, el pañuelo no llegaba, le dije dónde había una toalla. Na vista declararon tamén dous peritos. Aclararon que as persoas con trastorno disocial, como é o caso do procesado, saben diferenciar o ben do mal e explicaron que as lesións que presentaba a vítima por si mesmas non lle causarían a morte. Agora, o investigado enfróntase a unha pena de 12 anos de cadea por un delito de intento de asasinato con agravante de parentesco. Pola súa banda, a defensa solicita 4 meses de prisión. Recoñece un delito de lesións, pero non o de intento de asasinato, alegando que non houbo intención de matar. Imos xa ás Neves, onde un home morreu esta mañá nun incendio orixinado esta noite na súa vivenda. A vítima de 46 anos dormía nese intre, non se decatou do lume e morreu intoxicado polo fume. Xoan Pereira. Sí, un triste suceso que conmocionou os veciños deste lugar do Candón, en Taboexa. Investíganse aínda as causas concretas da orixe do incendio que se produciu probablemente de madrugada. A vítima dormía nunha habitación contigua e non se decatou do lume. Estaba só na casa nese intre. Foron os familiares que viven nunha vivenda contigua ao seu carón que en contra 7 da mañá viron un incendio e trataron de socorrer o home. Avisaron os servizos de emerxencias, pero nada se puido facer xa por reanimalo. Os sanitarios só puideron certificar a súa morte, en principio, á espera do que diga a autopsia, foi debido á inhalación de fume. Eran as 7 da mañá cando o pai da vítima, que vive nunha casa moi próxima, viu que saía fume da vivenda. Axiña avisou outro fillo e tamén a emerxencias. Entre os dous sacaron o home exterior e intentaron reanimalo. Foi o pai quen viu sair fumo e o pai chamou a outro irmán que vivía ali cerca, nunha parroquia ali tamén das Neves, e que se acercou hasta o lugar, que foron quen o sacaron para o exterior, conseguiron entrar a vivenda, sacaron para o exterior e estaba ali fora. Chegou primeiro unha patrulla da Garda Civil e de seguido os bombeiros. Seu labor centrouse en asistir á vítima de 46 anos. A espera do resultado da autopsia, todo apunta que o falecemento se debeu á inhalación de fume. Como xa o lume estaba semi-extinguido, pois nada, priorizamos realizar maniobras de reanimación, temos o DESA no camión e nada, pois o sello DESA, fixenos xa as maniobras, pero nada, non houve nada que facer.
O incendio comezou no salón por causas que aínda se está intentando aclarar. O fume estendeuse por toda a casa, era de madrugada e o home dormía, polo que non se decatou do que estaba acontecendo. O que é o incendio estaba generouse no salón e ele estaba dormindo na habitación. Entón, el, en principio, nada, faleceu por inhalación de fume. Sí. E, bueno, algo de calorías tamén, bueno, de carga térmica tuvo, pero a zona que se afectou era o salón. Axentes da Garda Civil recabaron datos para averiguar a causa orixinal do lume. Non se desbota que se deberá a un curtocircuito nun aparello eléctrico. A estancia onde prendeu quedou totalmente calcinada. Foi a de hoxe unha madrugada de actividade intensa para os bombeiros da Coruña. Tiveron que intervir no incendio de 6 colectores de lixo e 2 baños portátiles en distintas rúas. Iria. Si, o certo que os bombeiros non pararon en toda a noite. Aquí, ao longo da Rúa Perú, podemos ver aínda os restos dos 6 contedores que quedaron completamente calcinados, no que puidera ser un acto vandálico que, por sorte, non tivo consecuencias graves, pero sí causou danos leves a locais comerciais como a este e tamén a algúns vehículos que estaban estacionados na zona. Lo máis inteligente. Arderon de xeito simultáneo esta madrugada na contorna da Praza da Tolerancia. Se escuchó como un estruendo y cuando miramos por la ventana estaba el de aquel lado encendido. No sabíamos que habían encendido por acá también, o sea que fue como una seguidilla. Calle, además, ao lado de unha casa que está xusto cas persianas. Fixeron unha maldad en silencio e fuego. Que menuda os veciños de aquí, imagina, é que non entendo. Os colectores quedaron completamente calcinados e rexistráronse danos materiais leves nalgúns baixos e vehículos estacionados na zona. Con estas notas, a policía avisaba aos posibles afectados. Tenía varios coches al lado, una moto, un coche. Fue una quemadura leve de los coches, menos mal que no fue más, porque si arde uno más, aí se hubiera puesto en peligro toda esta calle. É un peligro, a verdade que sí, eu tiño o coche no garaxe, pero bueno, de todas formas é un tanto extraño. Esas reixas de aí que xa non abren, que non a fachada tamén se queimou un pouquiño. Algúns veciños falan de actos illados nunha zona tranquila, mentres que outros se amosaron preocupados. Mete medo, eu creo. Pero é que por aquí non suele haber vandalismo desta clase. Isto é unha cousa puntual que non é... normalmente non pasa. Son chavales que se aburren de noche y salen a hacer chiquilinadas. Pero non tendrán outras cousas que facer, que non facer andar facendo daño. Extinguido o lume dos contedores, os bombeiros da Coruña tiveron que volver a intervir á primeira hora da mañá no incendio destes 2 baños portátiles dunha obra da Rúa San Andrés. A policía investiga a orixe destes actos vandálicos que poñen a diana no mobiliario urbano e deixan un pouso de intranquilidade entre a veciñanza. A partir deste venres e durante toda a Semana Santa é imprescindible dispor dun pase gratuito para acceder á Praia das Catedrais. Durante este breve período de vacacións entra en vigor o Plan de Protección do Monumento que establece unha cota diaria de entradas que estará activo ata o luns 6 de abril incluído. E a día de hoxe xa solicitaron nada menos que 10.000 pases na web habilitada pola Xunta. Lembremos que a capacidade se limita a 4.812 persoas por día e que o habitual é que se esgoten. Metidos de cheo na primavera son días estes de grandes oscilacións térmicas. Pola mañá hai que abrigarse e ao mediodía sobre case toda a roupa. En Ourense, con 20 graus de diferenza, pasan do gorro de la ao bañador, literal. 24 de marzo, esperta a cidade de Ourense a 4 graus e medio. Como están as mañás? Pois están fresquiñas, sí, están moi frescas. As 8 levantei meu e había 5 grados. Moito frío, pola mañá moito frío. Así, con esta friaxe, para sair da casa compre ir abrigadas. Plumífero, bufandas e ata gorros de la vimos esta mañá de primavera. Pois como vedes, ahora mismo, co gorro e ca chisma larga. O que pasa é que despois a media mañá xa non hai quen aguante isto. Pero non vou con unha mochila para cambiar de roupa cada poco. Más que yo soy latino, no soy ni de aquí, y entonces siento un poco más frío. Por eso que hay que andar abrigado. Voy más abrigada por la mañana, por la noche no tanto, pero por la mañana sí. ¿Y despois por la tarde? Ah, me apaño, me voy quitando. 5 horas despois, contra o mediodía, xa temos que empezar a quitar capas, como as cebolas. Abanico,
quita cazadora, pon cazadora, volve a quitala e así todo o día. Pois por a tarde manga corta, sí, pero a mañá hai que poñer unha chaquetiña que de momento ainda se agradece, despois por a tarde pois xa disfrutar do sol. Nos adaptamos á temperatura. Eu chego a casa e logo despois á tarde pois sempre salgo a pasear, entonces xa me poño o chándal en camiseta. O problema é que hai que andar cargando ca roupa. Yo creo que tengo calor ya hace calor y nada, pues a quitar todo y caminar por aquí. Y más en Ourense que hace mucho calor. E haberá que seguir sacando roupa porque 25 graus da Axencia Estatal de Meteoroloxía para esta tarde en Ourense e en Ribadavia. A mañá moito frío, pero ahora lanzada a mañá un calor increíble. Camiseta e vía. Por la tarde camiseta e pantalón corto dentro de pouco. A máxima de Galicia onte en Ourense preto de 25 graus xa. En Calvos de Randín a mínima 1 grau negativo. Con esta oscilación térmica de máis de 20 graus de todo atopamos. El problema está en que la oscilación hace que vayas muy tapado y de repente te tengas que destapar y eso pues también lógico que luego cojamos resfriados. La primavera es sí, un día calor y otro día frío. Está loca. Es que pasas del frío al calor al frío. Aproveiten esta tarde que parece de verán, que mañá baixan as temperaturas e ven o vento do norte. Así é a primavera, cambiante. Máis dun ano levan os veciños e comerciantes do barrio coruñés dos Mallos aguantando as obras na zona. Entenden que son necesarias, pero instan a que rematen o máis axiña posible para volver canto antes á normalidade e poder desfrutar da renovación realizada no barrio. Aló polo mes de marzo do ano pasado comezaban na Avenida dos Mallos as obras de renovación do saneamento, de pavimentación e de outras melloras que benefician o barrio. Pero un ano despois, veciños e comerciantes reclaman xa unha data de finalización. As obras son moi necesarias, pero bueno, se están prolongando como demasiado. Son obras necesarias e positivas para o barrio, pero os veciños estáselles facendo moi longo este tempo de espera para ver finalizada a remodelación desta avenida. Temos que andar cruzando aquí, para ali, para outro lado, arrecarai. Pero, bueno, vai quedar moi bonito. Eu creo que leva máis de 2 anos. E a verdad que non dan solucionar, porque nosotros vivimos aí na Praza de Rubinos e sempre vimos por aquí a ver como vai, pero non acaban de... Non sei se debe surgir algún problema así que non tiñan previsto, e por eso se demoran un pouco máis. Os comerciantes que teñen negocios na zona tamén son os grandes prexudicados, a pesar de entender que son obras de mellora. Saben que van dar calidade a esta rúa, pero reclaman un prazo de finalización das obras para volver á normalidade. Parte dos nosos asociados que temos nesa rúa, pois transmitiron a súa inquedanza pola demora das obras, aínda que entenden que son super necesarias e que, bueno, pois que despois de aguantar, pois que vai haber un benestar pois para veciños e poder mercar con tranquilidade na zona. Sí afecta un pouco, pero bueno, ¿qué vamos a hacer? Están trabajando y hay que seguir adelante. A remodelación desta avenida era unha obra moi demandada e necesaria e introduce melloras importantes. Agora no barrio agardan a fin das obras para poder volver a camiñar ou gozar desta rúa con tranquilidade. En Ourense, veciños e comerciantes dos barrios do Couto e da Carballeira movilizáronse para reclamarlle ao Concello que remate canto antes as obras da Avenida de Portugal. A empresa que executaba o proxecto paralizounas hai 2 semanas e levou toda a maquinaria. Días despois a veciñanza descubriu que a adxudicataria estaba en situación de insolvencia. A plataforma de veciños e empresarios afectados saíron á rúa para protestar polos graves danos e perdas ocasionadas polos negocios que xa levan máis dun ano con toda a rúa levantada. Ademais, na concentración, recolleron máis de 1000 sinaturas para presentarlle un escrito ao Concello en que piden uns prazos de execución e prazos concretos. Onte informamos do peche dun local da rúa Roupeiro de Vigo que supostamente agochaba unha planta superior destinada a prácticas sexuais. O expediente municipal refírese ao local do número 1 desa rúa por facer obras ilegais no segundo andar. Só tiña a licenza para café bar sen música e a policía comprobou que realmente funcionaba como after. Se despachaba alcohol e se toleraba o consumo de tabaco e drogas. Tamén atoparon habitáculos, comunicados entre sí, cun poldro e diversos elementos que evidenciaban o uso para practicar sexo. As imaxes que ilustraban a información reflectían outro punto desa mesma rúa. Unha chamada ao 112 alertaba esta mañá dun incendio nun coñecido hotel de Santiago de Compostela. A maioría dos traballadores tiveron que ser evacuados e procedeuse ao rescate de 2 hóspedes que foron trasladados ao hospital por inhalación de fume. Con todo, o final foi feliz non só polo seu estado de saúde, senón porque se trataba dun simulacro.
Temos unha incidencia na primeira planta do hotel. Vale, necesitamos que cheguen os bombeiros, por favor. E mentres chegan, persoal do hotel procede a evacuar unha traballadora que está tombada no corredor da primeira planta. Practícaselle a reanimación. Sabemos que é un simulacro polo manequín, porén, os pasos a seguir son exactamente os mesmos que habería que facer nunha situación real. Os bombeiros non perden tempo. Unha persoa na primeira planta do hotel precisa axuda urxente. Corte de suministros, revisión, sintonizamos, extinción y rescate de la víctima. Habitación 120. O fume do interior impide a visibilidade e complica a localización da vítima. A alarma soa en todo o hotel. Evacuada do cuarto, os bombeiros proceden a inmobilizala nunha padiola. Está consciente, pero cústalle respirar. É importante saber un poquinho como temos que actuar cando sucede algo así, ¿no? Aquí son aconsellables, polo tanto, sí que, polo menos, despois todo en realidade cambia un pouco, pero ese movimento, ese saber, esa chamada, ese intentar reaccionar por parte do jefe de intervención é fundamental e para nós sírvenos moito. Creo que fai falta este tipo de actuacións para unha organización cando se produzca, que esperemos que non sexa. Que pase non é o desexable, pero saber actuar é moi importante, necesario e recomendable. Este simulacro de incendio tamén foi unha boa práctica para os equipos de emerxencias. Aquí é onde poñemos realmente en despliegue de todo o material, os procedementos que temos, tendido de mangueiras, bombas, vehículos de altura, etcétera, etcétera, donde temos que ter un pouquiño esas prácticas que facemos habitualmente no parque, pois sacalas a relucir nestes simulacros, nestes exercicios que van encamiñados a un simulacro algo real. E tan real foi que case ningún traballador sabía do simulacro. Por suposto, tampouco os hóspedes. Comprobouse que a colaboración do hotel e dos equipos de emerxencias axuda moito a minimizar as consecuencias, aínda que neste caso, tanto as persoais como as materiais, afortunadamente, son ficticias. A ocupación indebida das zonas de carga e descarga volve xerar queixas entre os repartidores e os comerciantes. En Ourense, láianse de que non poden estacionar diante dos supermercados porque, segundo aseguran, sempre teñen as prazas ocupadas por particulares. É moi habitual nas cidades atopar ocupadas por coches particulares as zonas destinadas para carga e descarga de mercadorías. Non nos respetan absolutamente nada, non? E teñen que ter un pouco de conciencia de que nos estamos traballando. Eu trabajo en un sitio que vienen repartidores e los pobres siempre se quejan de que siempre están los coches en carga e descarga. É unha falta de respeto hacia os que estamos traballando de verdade. Moitas veces ves que están turismos e vehículos aparcados e resulta que están na cafetería tomando café. Teñen que ter un pouco de empatía sobre a xente que estamos traballando, sobre todo días como hoxe que está chovendo. Ademais de ser un problema de falta de civismo entre os condutores, a ocupación indebida da carga e descarga afecta a mobilidade e a seguridade viaria. Cuando un vehículo particular estaciona na carga e descarga, pois crea unha inseguridade no tráfico. Por qué? Porque precisamente o que ten que facer a utilización desa carga e descarga, que é o transportista, o camión, a furgoneta, pois ten que invadir a calzada. Es un sitio para ellos, para los que carga y descarga. Claro. Tienes que fastidiarte, aquí la mitad de los supermercados tienen parking. Os repartidores necesitan ter onde aparcar, porque como fan? Que os repartidores non teñan o seu espazo libre afecta tamén os comerciantes. Estas zonas están estratégicamente situadas e pensadas para facilitar o traballo dos profesionais e así evitar problemas de tráfico. E a lei contempla multas por unha sanción grave. Sempre afectan algo, claro, cando descargar o material e veñen tal, pois teñen por os camións. Se os deixas aí na carretera, ou cando veñen a mí buscar material ou cualquier tema, se non deixan aí na carretera, pois chaman a atención ou poden multar inclusive. Efectivamente, a sanción por estacionar en zona de carga e descarga son 200 euros, co pronto pago 100 euros, pero é unha sanción que, digamos, reflexa a necesidade que hai de deixar libre para a fluidez do tráfico e a seguridade. En Ourense, por exemplo, a carga e a descarga está case sempre ocupada diante dos supermercados, un problema que se une á queixa dos condutores da falta de aparcadoiros públicos. Teñen que ser un pouco máis conscientes e empatizar un pouco máis cos traballadores que repartimos. É triste non ter onde aparcar, pero bueno, é en general. Non é dicir que sea só en Ourense, é en general. Veciños de Vigo denuncian o abuso de algúns locais de hostalería á hora de colocar as terrazas na rúa. Aseguran que hai cadeiras e mesas que chegan a impedir o paso de cadeiras de rodas e carriños de bebé. Na zona bella de Vigo, como noutros lugares da cidade, as terrazas collen forza coa chegada do sol.
O problema aparece cando os veciños consideran que ocupan demasiado espazo. Hai un problema para o noso parecer, de desmadre no tamaño de algunhas terrazas, non? Entón, sinceramente, o que pedimos é que haxa un control sobre elas e un límite. Reclaman vixilancia e tamén chegar a un equilibrio. Que a veces sí que é verdad que non se ten moito en conta a idea de que podas ir con unha cadeira de rodas, cun carriño ou con algo que sea un poquinho máis amplo que unha persoa para poder pasar, a verdade. Non molestan, a verdade é que aproveitar moito estes días de sol, tanto nas terrazas como paseando. Dende a Asociación de Veciños din que non son todos os negocios, pero piden responsabilidade. Hai terrazas que non molestan, non? E hai terrazas que molestan. Hai xente que non respeta uns horarios, hai xente que respeta horarios. Entón, falamos en xeral, non queremos poñer na diana a ninguén, non? Porque, no barrio hai moitísimos locais de hostelería, hai en sitios que podes estirarte un pouco máis, en sitios que non podes ou non debes. Entón, nós o que pedimos sinceramente é que haxa un control sobre o espazo público. Os hostaleiros aseguran que están comprometidos coa boa convivencia. Nós somos veciños tamén, ao final estamos aquí todo o ano, pois hai unha relación cordial con todos os veciños, todos están agradecidos, todos fan consumo dos locales do Casco Vello. Eu penso que hai agora mesmo moita cordialidade, pode ser algunha persona puntual que se queixe e algún hostaleiro que poda facer algo que non este, pois que non sexa bo para este veciño en concreto ou para algún veciño, pois pode ser, pero que en común, en xeral, todos temos unha boa relación. O obxectivo é buscar a medida que permita o uso compartido dos espazos públicos. Ata aquí o Galicia Noticias este martes, quedan xa con Marta Darriba e o Telexornal. Grazas por estaren aí e moi boa tarde.